O Centro de Información a Muller de Chantada inaugurou onte unha exposición de Médicos Mundi Asturias que leva por título Saúde e Nome de Muller. Trátase dunha proposta educativa que consiste nunha exposición de 13 paneis nos que a partir da definición de saúde da Organización Mundial da Saúde expoñen información sobre diferentes temas relacionados coa realidade das mulleres nos países do sur e como afectan a súa saúde. Na Casa da Xuventude parecenos un lugar idóneo porque veñen este un lugar que frecuentan rapaces e rapazas e parecenos un lugar idóneo porque así poden ver estas cifras e reflexionar sobre elas. Como podedes ver, é unha exposición de Médicos Mundi que fala sobre todo de a problemática da muller en países en vías de desenrolo. Pero máis alá deste retrato, pois, queremos facer unha reflexión e solidarizarnos con a problemática destas mulleres. A perspectiva dende o primeiro mundo é diferente fronte a estos aspectos, por iso se busca solidariedade e achega a outras realidades. No mundo occidental non timos a mellor este tipo de problemas, timos outros, é que non hai unha discriminación, pero non este tipo de discriminación. Pero máis alá de eso queremos facer o fincapé e que se coñezca a problemática das mulleres, sobre todo nos países en vías de desenrolo, que carecen dos máis mínimos direitos elementales, como se pode ver nestes paneles, con as cifras terribles, pois carecen do direito de acceso a saúde, violencia de xénero, mutilación xenital, son forzadas a esclavitude sexual, problemas terribles. Máis alá pois, de cifras, pois queremos que haxa unha reflexión desde o mundo occidental. Dende o Centro de Información a Muller pretenden estimular e fomentar actitudes de cooperación cos países do terceiro mundo en xeral, a partir do coñecemento e a comprensión das múltiples causas que provoca a desigualdade entre homes e mulleres. Hai moitos xeitos de sensibilizarse. Convidamos a todo o mundo a que veña a ver a exposición e que se dé conta das cifras, que aínda que son de fai uns anos, probablemente variaron moi pouco. Evidentemente, desde o mundo occidental, a forma de solidarizarnos é chamar a atención sobre estes problemas, facer reflexionar a nosos políticos, que son os que teñen, digamos, a posibilidade de aportar diñeiro, unha corresponsabilidade no desenvolvemento do mundo, non só no noso, sino de todos, e tamén nos individualmente, bueno, pois aquí hai uns folletos informativos, e tamén por o que se queira, pois ao mellor, dar un donativo ou facerse socio, tamén pode, bueno, farase socio de Médicos Mundi, claro. Os contidos específicos desta exposición representados a través destes 13 paneis son a saúde, un dereito humano universal, a saúde sexual e reproductiva, a violencia de xénero, as prácticas tradicionais perxudiciais para a saúde da muller ou as enfermidades de transmisión sexual, e mesmo a explotación laboral e a discriminación legal da muller. Poderemos disfrutar desta exposición na Casa da Xuventude ata o 10 de outubro en horario de tarde e dende o CIN creen que é importante lembrar. As mulleres nazcamos donde nazcamos, nacemos para ser respetadas.